Ola, eu son Samuel Grela, de cuarto de ESO, e neste pequeno vídeo vouvos a falar un pouco do libro A Dúbida. A autora deste libro chámase María Reimóndez. María naceu en 1975 en Lugo. Actualmente ten 48 anos. María é unha escritora feminista e doutora en traducción e interpretación española. Escribe tanto narrativa e poesía como ensaio e teatro. Escribe desde os 6 anos. O libro A Dúbida conta a historia de Deli, a cal era unha muller que tiña un corpo que parecía de nena, a pesar de ter 30 anos. Un día, a policía irrompe na casa de Deli para deter ao seu marido, chamado Vicente, o cal formaba parte dun partido político. A Vicente acusábaselle de abusar sexualmente dunha rapaza chamada Ana, cando esta tiña 12 anos. Deli, ao principio, pensaba que Vicente era inocente, pero tras unha declaración de Ana nun xuízo, Deli comezou a cambiar o seu pensamento. Nunha viaxe a Madrid, Deli descubriu que o partido político do que Vicente formaba parte era corrupto. Vicente sería culpable ou non? Se o queredes saber, lede o libro. A verdade é que este libro gustoume bastante, xa que a historia é interesante. Con respecto ao vocabulario, en xeral, entendín todo bastante ben. Recoméndolle este libro a calquera persoa que lle gusten este tipo de historias, as cales abordan temas como a denuncia social ou a intriga.